O 51% dos meles analizados nas fronteiras do Estado español pola Unión Europea foron sospeitosos de fraude. Atopáronse meles diluídos con xaropes de fructosa, uso de resinas de intercambio iónico ultrafiltrado e falsa orixe do produto. Comprar mel de proximidade garantiza consumir mel dunha extraordinaria calidade, con orixe coñecida e, por suposto, apoiar o medio rural e a vida dos povos. Hoxe en Lugo, en Ourense, apicultores e apicultoras saían á rúa. Estamos hoxe aquí para concienciar a cidadanía de cara a decisión que poden tomar de cara a mercar mel bo e de calidade ou tirar por un mel industrial, un mel que ven misturado de moitas orixes e que non só é malo para a saúde, sino que tamén nos perxudica a nós como sector primario. Un abelleiro galego non pode producir mel a menos de 5 euros o kilo. Denuncian unha situación que se vai agravar todavía máis co Mercosur. O que estamos a comprobar é que está entrando o produto de fora cunha etiquetaxe enganosa, permitindo que a xente estige comprando meles que proveñen de Ucrania, de Argentina, e que se estige vendendo como mel envasado no país. Entonces a idea é concienciar un pouquiño a xente que sepa desas triquiñuelas que está tendo a gran industria e ao final non se está priorizando no produto local, no produto das apicultoras e apicultores do país cun gran valor engadido, dunha gran calidade, e nos están metendo, como dicen por aí, gato por lebre. Antonio leva traballando coas abellas desde neno, dos cortizos do seu pai ás colmeas modernas. Defende a calidade do seu mel fronte ao que chega de fora. O mel importado supón unha amenaza para nós porque moitas veces realmente non é nin mel, son melatos, que depois aquí as envasadoras lle sacan a humidade e tal e o envasan como mel. Claro, nós con iso non podemos competir. E depois tamén, claro, a aplicación dos produtos que utilizamos nós para as colmeas, que están autorizados na Comunidade Económica Europea en relación a outros produtos, como, por exemplo, os antibióticos que utilizan noutros países, pois non ten nada que ver nin na calidade, nin no ciclo da colmea. O mel de fora véndese máis barato e moitas veces nin siquera se pode considerar mel. Moitas, eu me atrevería casi que a decir que son insanas, porque son colmeas que están desarrolladas en modo artificial, sin ningún tipo de control, é dicir, non é mel, non ten os probióticos, non ten as súas vitaminas, cos seus é mel, é sacarosa, falando en plata. Entonces, pois iso, a administración que tamén intente coller un poquinho máis de control en plan analíticas e todos que as mesmas condicións. A nosa administración nos ven personal, neste caso da Xunta de Galicia, polos nosos salas de extracción, nos collan as súas muestras, as analíticas, e realmente comproban que é un produto de calidad, que é mel de verdad. Que esas meles que veñen por aí, pois, eu dudo que teñan ese tipo de control. É importante revisar a etiqueta sempre que se vai a comprar mel. En Galicia prodúcense 3.000 toneladas anuais, unha boa parte comercializada a través da indicación xeográfica protexida Mel de Galicia.